A partir de marzo, os menores galegos xa non poderán mercar nin consumir bebidas enerxéticas nin tampouco vapear. Galicia convértese así na primeira comunidade en aprobar unha prohibición deste tipo, medida que xa está xerando debate social. Conta atrás para a prohibición das bebidas enerxéticas e dos vapeadores entre a mocidade galega. A Xunta publicou no Diario Oficial de Galicia a nova Lei de Protección da Saúde das Persoas Menores, que entrará en vigor o próximo 7 de marzo. A partir desta data, as persoas menores de 18 anos non poderán mercar, consumir, transportar nin portar bebidas enerxéticas equiparadas legalmente ao alcohol. Tampouco poderán utilizar cigarros electrónicos con ou sen nicotina, considerados como unha das principais portas de entrada ao tabaquismo. A norma define como bebidas enerxéticas aquelas que conteñen 32 miligramos ou máis de cafeína por cada 100 mililitros e baséase nas advertencias de institucións médicas que desaconsellan o seu consumo en idades temperadas polos riscos para a saúde física e mental. Os establecementos deberán colocar estes produtos en espazos diferenciados, separados dos refrescos e estarán obrigados a comprobar a idade dos compradores. Ademais, os pais ou titores non poderán autorizar a súa compra para menores. Na rúa, a maioría das persoas amósanse a favor da medida, especialmente polo seu carácter preventivo. Estou de acordo, porque son menores de edad e non deben de consumir hasta agora, nin fumar, nin beber. Entón tamén podían coller bebidas alcohólicas. E ao mellor, cando a tomaron, consideran que non teñen suficiente madurez para facelo. Me imagino que non será por marketing barato das autoridades. Pareceme ben, porque está comprobado que nas noticias sempre están dicindo que as bebidas enerxéticas son super perxudiciais, e se non se pode, pois non se pode. Iso sí, as sancións xeran máis división. As multas poderán ir dos 200 aos 600 euros para os menores consumidores e acadar, no caso de adultos que compren estes produtos para menores, un mínimo de 3.000 euros e ata 15.000. Bueno, son algo exageradas, pero bueno, se fan falta, verás que aprendemos cando nos rascan o bolsillo. Claro, correcto, pero xa é máis grave, se non pode, sí, pois ben, o sea, sí, claro, porque se non pode, non llevas ahora a ti a comprar algo que non pode facer, está prohibido, non? Pois tamén, porque se o menor non a compra porque o pai ou o maior ou tutor responsable non a compra, pois que se faga responsable que a compra. Pareceme genial. Trátase dunha normativa pioneira pensada para reducir condutas adictivas e mellorar a saúde da mocidade, unha lei que, a partir de marzo, marcará un antes e un despois nos hábitos de consumo en Galicia.